hai familia, comezamos hoxe co forno, vamos a prendelo aquí, vamos a darlle caña, vamos a poñer aquí, ok, 220 arriba e abaixo, subimoslle un pouquiño, porque hoxe vamos a facer carne, e para iso precisamos, ok, traballando, precisamos o noso forno que xa vaya collendo temperatura. Vamos a facer unha receita sinxela, con poucos ingredientes, pero moi saborosa. Vamos a traballar cun anaquiño de carne. Que vamos a facer, bueno, vamos a darlle unha pequeniña elaboración, sinxeliña, vamos a explicar como atala, saberedes que vades a aprender hoxe moitas cousas. E vamos a acompañala cunha ensalada, pero unha ensalada, non unha ensalada calquera de leituga, nin que facedes con cogollos ou con calquera erva da casa, senón vamos a facer unha ensalada partindo cunha base de pataca, cuns cogombriños, cun pouco de cebola, con mostaza, bueno, unha serie de ingredientes que todos tendes na vosa neveira ou na vosa alacena. Pero precisamos un ingrediente especial, un anaco de tenreira, pero non un anaco calquera, un anaco para asar. Para iso, un cachiño de agulla, unha agulla dunha tenreira destas de calidade que temos por toda Galicia criadas en liberdade. A ver hoxe, Rafa, si é quen de conseguirnos e por onde nos la trae. Rafa, capitán, por onde andas hoxe? Hola, Miguel, compañeiro, estou aquí ca miña prima. Todo ben, vale? Sí, claro, se queres agulla, eu levoche agulla, que para iso son o reporteiro recadeiro. Sempre o servizo do cociñeiro, aínda que me custa a vida, amigo. Agulla, non? A agulla de tenreira. O a agulla do costureiro, mellor, non? Bueno, o caso que levoche a mellor, que para iso, como dicía, son o reporteiro recadeiro. Chiste, sabes que fai unha vaca no ximnasio? Leite desnatado. Pois presento-vos a Lois, daqui da Congoada, que é esta zona, verdade, que se chama así, e a túa explotación agrícola. Dixen ben? Dixeches ben. Ou máis ou menos? Dixeches ben. Ben. Chamase a Congoada porque é o nome do lugar e o nome da casa. En Palas de Rei. En Palas. Vale, entón, a min dixeronme que aquí que tedes unha carne excepcional. Eu teño que levarlle ao cociñeiro agulla. Agulla de tenreira. A carne que tedes aquí é boa, non? Home, eu coido que sí. Vale, resposta galega, como ten que ser. Que raza son as vacas que temos aquí detrás? Bueno, pois aquí temos limiás e temos tamén algunha rubia e algunha cruzada, pero agora mesmo estamos apostando máis pola raza limiá. Un momento, porque estamos en Lugo, estamos en Palas, e ti tes aquí unha vaca ourensá, ou autóctona ourensá, non? Evidentemente, E por que certo. isto? Por que te decidiches por esta raza? Bueno, pois apostamos por esta raza polo tema do facilidade de parto, o manexo. Para nós, para min, é fundamental o manexo do gando e precisamos unhas vacas que se atendan elas solas no momento do parto. Porque normalmente non é así, teñen que ter asistencia, non? Bueno, efectivamente, no caso de que precisaran axuda, as nosas vacas, pois teríamos que leválas pa manga de manexo, o que nos originaría pois unhas inconvenientes importantes. Claro. E por iso que o noso obxectivo é que a vaca paira sola, o becerriño mame perfectamente e non teña ningún inconveniente e pa diante. É unha vaca que vive aquí, ou vai a casa pola noite, como funciona? Non, as vacas están aquí os 365 días do ano, pacen e cando non teñen pasto, suministramosles comida, erva seca ou silo. E o que comen? Pasto, erva seca ou silo? É o que comen. Teño que levar agulla ao cociñeiro. De que parte se extrae a agulla? Que non o sei. Pois a agulla sacámola do cuarto dianteiro do animal. Cuarto dianteiro do animal. É unha receita ou como se come esta carne? Bueno, pois a mí, como che gusta a ti? Inda que as miñas actitudes culinarias pois son así limitadiñas, aquí na casa facemos la guisada, pero a min tamén me gusta moito cocida, un pouquiño de aceite de oliva, unhas pinguiñas de pemento, unhas pataquiñas e pa diante. Non se fale máis, pois creo que é a que lle vou mandar ao cociñeiro. Miguel, a ver que faz con ela, graciñas a ti por atendernos, Lois, estaremos atentos, non, á receita? Estaremos, A pois. ver que aprendemos. A ver, graciñas. E agradecervos tamén a vos a visita, claro. Un placer, graciñas. Igual.
Gracias, capitán. Bueno, esto é increíble. Que carne, que cor. Bueno, temos tanto que agradecer a esta xente que aposta polo rural, que aposta por traernos estes produtos de calidade, non? Porque ao final é unha calidade de vida que teñen para eles e para eses animais e logo para nós, porque nós ao consumir este produto, bueno, isto é unha pasada. Bueno, vamos a comenzar con esta carne, vamos a bridala. Non sei se vos sona o tema de bridar, con esta corda de atar os chourizos que utilizamos moito en cociña para varios destes produtos. Facémolo para que garde a súa forma, queremos que cando a cociñemos queden todos os xugos dentro da carne, non? Para iso precisamos atala, amarrala para que non solte os xugos para fora. Algo moi sinxelo, xa veredes, hai varias formas de atala, pero é algo moi sinxelo. Vamos a partir de facerlle un nó aquí na cabeciña, nesta primeira parte, atamos este nó aí, e agora, fixadevos, é algo... quieto, onde vas? Simplemente collemos esta corda, damos así unha volta na man e xa temos metida aquí. Mirade, tiramos dela, colocámola no sitio e xa temos o seguinte nó xa feito. Moi sinxelo, volvemos a facer, damos unha volta aquí na man e metemos por aquí pola cabeza da carne e tiramos. Aí está. Moi sinxelo, algo que simplemente practicar na casa. Vamos a atala ben, a apretala ben para que non se nos solten eses xugos desta carne, nos quede, bueno, como mantequilla. Damos unha voltiña, metemos, vamos a cortar xa, precisamos aquí, vamos a meter por aquí, por esta, ahora, darlle unhas voltas aquí para apretala por todos lados. É moi sinxelo, é algo que se probades na casa xa veredes que non ten ciencia ninguna. Vale, aí estamos e agora vamos a rematar atando aquí e se nos sobra corda, o sobrante cortámolo. Aí está. Así gardará a forma e máis gardará os xugos, porque isto ao final o que pretendemos é que nos quede ca súa forma e despois cortala en liso, como vos decía antes. Vamos a facer unha elaboración da carne está no forno, pero logo vamos a acompañala dunha ensalada cunha base de pataca. E isto que queremos facer é que este xugosiña, cortala en liscos e poñela por riba. Bueno, nos queda ahora, vamos a coller unha bandexiña para o forno, importante metela nunha bandexa onde non se nos vaya a pegar, un chisquiño de aceite de oliva no fondo e un chisquiño, vamos a darlle unha masaxe a esta carne. Vamos a tratala igual que a coidan aí no monte, que está en liberdade, comendo como quere. Bueno, que vida máis boa que se pasan estes animais, Pois nós vamos a facerlle unha boa vida tamén aquí. Vamos a meterlle un pouquiño de tomillo. Aí estamos, por un lado e polo outro. Aí, vamos a darlle ben de tomillo, que sepa saborosa. Vale, vamos a continuar cun pouquiño de sal. Un pouco de sal por un lado e polo outro. Tampouco en exceso, non temos que salgar demasiado porque logo ao final da nosa receita remataremos por riba cun pouquiño de sal. Isto para aquí, isto para lavar. Como non pode faltar, pimenta. Aí está. Un pouquiño de pimenta. Aí, por un lado e polo outro. Aí temos. Buah. Isto xa empeza a olir de maravilla. Temos uns dentiños de allo por aquí. Estes dentiños vamos a poñer cada cousa no seu sitio. Guardamos xa o fío. Estes dentes de allo simplemente vamos a machucalos e vamos a poñerlos debaixo da carne, para que non estea a carne en contacto directo ca bandexa, que tiña por onde pase o aire e o aceite que ten por debaixo, pois que tamén este facendo churrusquiño aí na carne. Xa temos lista, xa vedes que sinxelo é algo que vai quedar fantástico. Vamos a metela no noso forno, como temos a 220, vinte comigo. ...220. Vamos a metela como a
10 minutos aproximadamente, para que colla xa esa costra exterior, colla por fora un torradiño interesante, e logo vamos a baixarlle o forno a 160, vamos a mantela outro tempo. Imos ca segunda parte da nosa receita. Neste caso, ca ensalada, que vos decía antes que vamos facer unha ensalada diferente, unha ensalada cunha base de pataca. Hola, veciño! Home, Isa, que tal? Bos Moi días. ben. Que Hoxe tal traio estás? un dos meus ingredientes favoritos na Oh. neveira. Pois que Eiruga. sepas que para min tamén é un dos Sí. meus favoritos, me encanta. A ver Ai, pois que- agora viña con dudas, dixen, eu vou a levar, non sei se usará moito. Moito. Mais teño a plantada. É algo que me gusta moito porque esta que compramos pois ten uns saboriños moi ricos, sí, Sí. pero a que está plantada nun horto hai diferentes variedades e ten un picorciño, ten outros sabores moi diferentes e moi bons. Ai, daquela teño que plantala. Pois que hai unha que horta plantala. teño de todo, xa o sabes. Así me gusta. Claro, pero dixen, eu vou a levar porque ademais ten moitas vitaminas, moitos minerais, é antiinflamatoria, é boa pa vista. Verdad? Parece que non, pero... Non, ten moitas propiedades, son desas ervas que agora se usan moito, que hai Sí. 10 anos pois non se usaban nin se tiñen, e agora se está incluso eso, recuperando nos hortos de aquí. Sí. A miña amiga Lucía Freitas ten un horto tremendo, co que se surte vos seu restaurante, e ten 7 ou 8 variedades diferentes de iruga. Sí. Ai, daquela teño que investigar máis, que como me gusta tanto. Pois eu dicía, ás veces tamén estamos acostumados á leituga normal e non probamos outras variedades, verdade? Claro. Eu boto ya todo, que ainda fago pesto con isto. No, está Tamén. moi bo. A min me gusta moito facer de diferentes ervas. Teño un recordo moi importante dos berros. Non sei se coñeces os tamén, berros. De ir sí, con é meu pai a verdad. recollelos aos regatos. Así que Sí. pasa hoxe en día, con toda a química que hai e tal, non podes Sí, recollelos xa non- porque xa non sabes o que sabes, pero Sí, sí, a verdade desas que sí. ervas, pois a verdad que me gusta moito probar. Genial. Pois veña, ademais, Pois- mira, vouche amosar un beci consello que faga eu para gardala. Pero tanto a iruga como a calquera tipo de leituga, Eu, desde que a lavo, centrifugo a ben, así Claro, se cala ben. na maquiniña, e despois poñoa, depende se teño a ver ou nunha bolsa de plástico destas que cerran, ou nun tupper. Nun tupper, Depende, claro, claro. pero se tes ti unha bolsiña, eu dixoche como Sí, fago. pois, A máis, por perdón, aquí que me olvidaba, debo mira, ter, que xa mira. che vexo, efectivamente. Toma, Ese vouche mismo, unha pois destas. cunha bolsiña e co papel de cociña ou cunha servilleta, tamén nos vale, mira. Ti lávala, como che digo, e centrifúgala. Eu despois meto así na bolsiña, así un pouquiño, e efectivamente, e poñolle ou unhas servilletas, así, ves ou un papel de cociña. Para que absorba máis humidade. Claro, e vai así, aguantache moito máis na neveira, que Este é boa. un truquiño que uso moito, se é na bolsa, pois fagolle un nudo, e levo así, depende da cantidade, non sei, se jarda na neveira, así, Claro, e aguanta que bo. un montón. Pois mira, e se queres nun tupper tapadinha, pois tamén, ca Pois túa é servilleta. un ingrediente que uso moito, non? A mí non se me suele pasar porque como me gusta tanto, xa sempre a consumo no seu tempo, non? No Pero está tempo. moi ben porque, claro, compras unha cantidade un pouco Claro. grande, despois... E sabes que pasa? Na miña casa comeu sola, que a Manuel non lle gusta moito. Ai, a min. Porque ten así ese sabor tan Claro, peculiar. ese picorciño que ten aí, a min gusta moito. A min gusta moito, sobre todo, mesturala A con min outras tamén. leitugas ou con canónigos ou calquera destas ervas. Pois mira, vouche enseñar eu a ti agora A ver. un truquiño para cortala. Ah, moi ben. Porque vamos a utilizar, hoxe na nosa receita, vamos a utilizar, xa que me traes, unha pouquiña vamos a picarlla nesta ensalada cas patacas. Sí. E outra vamos a poñela enteira xa para decorar por riba e facer Vale. como ensalada tal. Pois Bueno, mira, corto eu fajo unha pelota. pois moi ben. Ah, vale. Vas moi ben, xa. Hai unha técnica destas que se chamamos en cociña chifonade. Ai, bueno, Que o que se fai, pelota claro, do cas Prixel, ervas, cando fago facemos así Prixel. unha pelotiña e logo un coitelo, pois vamos picando e temos así anaquiños. E E vamos como lle ten- chamades? Chifonade. Chifonade. Sí. Ah, bueno, pois eu o que fago Estes son toda a vida estas co palabras Prixel. en francés que na cociña se utiliza moito. Pois veña, xa que moi estás ben. aquí, pois fai Ai, favor, vale, pois pícame, nada, 3 ou 4 montonciños, vanme picando para ir sí. engadindo aquí no... Pois e igual. mentras tanto xa vou cas miñas patacas, xa as teño cocidas, Xa son Ah, vale. cozos cachelos, xa campiel, Sí. porque me gusta máis así cando vou utilizar e picar, gustame máis cocela enteira. Sí. Queda moito mellor. Ai, pois eu pelo a toda, e Ai, despois... eu pelo a despois, o sea, Cando cando non xa teño fago- cocida, cando xa está xa Sí. refriou e cando pelo a noite. Sí. Epa, está vivo, fíjate, son frescas hasta saltan, Son Tan vamos, vivas. tan vivas.
que boas patacas temos aquí en Galicia, a verdade? Bueno, moito. Que é o que non temos Mira, en Galicia? Efectivamente, que é o que non temos. Verdad, que nós que- presumimos sempre, aquí en Estachevo sempre presumimos do produto galego. Bueno, é algo que a min, eu teño a Así. sorte de cociñar, fun a cociñar representando a Galicia, o produto galego por medio mundo. Sí. E a verdade é que é algo que me sinto super orgulloso, non? De representar os nosos produtos e a cantidade deles que temos. A ver, e ademais que sabes que estás representando ou defendendo algo bo, que nunca te Home, deixa, verdad, en vergoña. É que non engañas a nadie. É que é algo que, bueno, por aí saben, non é? Total, Aí sí. onde vayas, recoñecen o noso produto galego. A verdade Vamos, que e sabes unha das cousas que máis me gusta tamén? Cando vas por aí a viaxar a cociñar, é sempre te topas con galegos. É sempre que saben que que estás facendo algo con produto galego, alá veñen e eu son de Eu son Allariz, daqui, ou eu son de Boiro, ou eu son sempre. de... Sabes? E A verdade a que verdade sí. que é algo que sí que... Déxame tirar esta... Isto por Ese aquí. sí. Ai, esta perdón, vasoira. que estou aquí diante eu da Non te vasoira. preocupes. Así xa botamos este platiño aquí para lavar. E mentras vou picando eu a miña pataquiña. Que tal? Xa che fixen aquí. Moi ben. Sinxelo, non? Na miña vida pequei a iruga así. Pois xa ves, Pa unha ensala, pero isto bueno. vamos a facelo para facer unha parte da nosa ensalada, vamos a facela ca iruga picada, pero a outra, como ben che dixen, vamos a metela ca iruga enteira, despois por riba, pois tamén para decorar un poquillo, por tamén... Mira como moles. Que é Verdad? maravillosa, maravillosa. Me A verdad encanta. que... Bueno, chega, sí. Sí, eu creo que con esa xa teño ben. E despois poslle a outra, dis, non? Sí, a outra vou a poñer xa por riba da carne, por riba da ensalada, e xa, eu creo que con esa, recorda, como se chamaba este corte? Mira, estaba pensando agora mesmo, xa non me lembro. Chifonade. Chifonal. Sí, chifonade. Se escribe Chifonade. en francés non se lee, pero é chifonade. Pois chifonade. Pois mira, a pelotiña do prixel de toda a vida. A Moi pelotiña, ben, mira, moi ben. ves? Pero non todo o mundo pica o pirixel así, non fai a pelotiña, Sí, é que algo é moito máis doado. Sí, claro, que ao final calquer folla, calquer erva que quieras cortar, é máis doado así. Sí, a min o enseñou a miña nai de toda a vida, e despois darlle así co coitelo que tremolle así da punta, fajolle así, Sí, home, é que o de cortar co coitelo todo é práctica, non penses que eu tamén nacín aprendido e cortaba así, non? Claro. Xa sabes que agora insistimos moito o noso público que os dediños a puntiña para atrás, para non picar as uñas, non picar tal. A mí non me costa, meter as puntiñas para atrás. Teño picado máis dun dedo. Bueno, Teño picado pois máis dun dedo. déixate. Bueno, pois Daquela, agora, efectivamente, xa te trouxe a miña favorita. Sabes que me olvido? Pa control de peso, para baixar de peso tamén. Eu uso Home. moito, porque, a ver, é saciante. Claro. Eu, ao mellor, fago calquera platiña, poñolle unha pouca iruga, e saciame máis, é como menos. Home, claro, pois calquera das ervas que temos si a comemos habitualmente, que deberíamos de comer máis ensaladas con todas as nosas comidas, pois sí A que nos verdade que axudan. sí. Bueno, pois xa te deixei picando nada, patacas. moitas grazas. Despois vais a tomar un anaquiño de carne. Vale. Xa verás, un anaquiño de agulla de tenreira limiá. Bueno, Perfecto. Pois Bueno. tomo a palabra, veño despois. veña. Veña, chao. Pois nada, nos seguimos aquí ca nosa ensalada. Vamos a rematar xa ca pataca. Nada, isto moi sinxelo. Aquí botarlle a nosa pataquiña. Vale, vamos a botarlle, xa que temos a nosa iruga que nos picou Isa, a nosa veciña. Oye, que bo é ter unha veciñanza así, E que se leven tamén contigo, ainda por riba, que sea tan traballadora que ven aquí a axudarnos o que faga falta. Nada, vamos a limpar aquí un pouquiño antes de seguir co resto dos ingredientes e vamos a complementar a nosa ensalada. Vamos a darlle un pouquiño de chispa cuns cogombriños. Así. Limpamos aquí, recollemos o noso trapiño. Mirade, temos por aquí cebola e temos uns cogombriños que lle van a dar un puntiño, ese puntiño de vinagre que teñen, ese puntiño, unha chispiña nesta ensalada. E nada, vamos a picalos así, pouquiño a pouco. En anaquiños non fai falta que sean demasiado pequenos, Queremos que se noten tamén no medio da pataca, da cebola. Vamos a que cando comamos esa ensalada, que cando metamos na boca, que vayamos notando un poquinho de todo o que lle fomos metendo, non? Que non sea por rechear, nada máis, sino que sea que lle aporte algo, non? A nosa receita, que lle dé unha chispa de sabor, de color, vale? Nada, temos xa, eu creo que con estes xa van ser suficientes. Aí está.
Que non tendes cogombros, podes usar calquer outro encurtido, unhas aceitunas, unhas olivas, un pouquiño de ceboliñas desas pequeniñas que hai xa encurtidas en vinagre, unhas alcaparras, o sea, temos un montón de ingredientes encurtidos que podemos mesturarlos aquí para darlle esta chispa. Bueno, vamos a picar a nosa ceboliña, aquí en anaquiños tamén pequenos, pero que se noten. Así, e aí. Así un pouquiño que vayan pequeniños, pero eso, que cando comamos a nosa ensalada, pois que notemos que este a cebola aí tamén presente, non? A máis a cebola con cairuga esta acompaña moi ben, fai un binomio perfecto. Vale, temos xa a nosa cebola, moi ben. Recollemos isto para atrás, pasamos unha valletiña aquí que é moi importante traballar limpo. Na nosa cociña que este sempre recollidiña e limpa. Aí temos. Por aquí. Vale. Agora, o que precisamos é aliñar a nosa ensalada. Para eso, vamos a comenzar cun pouquiño de mostaza. Unha culler, engadímoslle, así como un par de culleras, unha culler, dúas culleres, según nos guste a mostaza, non? Nos vai a dar ese punto tamén de vinagre. Pouquiño de aceite de oliva. Aí temos, vamos a engadirlle sal, importante, que leve ese puntiño de sal, porque a pataca cocémola en agua con pouquiño de sal, pero tampouco en exceso, precisamos que teña ese punto de sal. E un pouquiño de pementa. Un puntiño de pementa. Aí está. Aí. Vale. E logo vamos a darlle un chisquiño, porque xa temos varios ingredientes que xa teñen ese punto de vinagre. Temos os cogombriños, temos a mostaza, pero vamos a meterlle unha puntiña. Vale. Listo. Vamos a aliñar a nosa ensalada e vamos agora ao forno. Xa temos a nosa carne, xa pasou ese primer paso de estar a 220 e vamos agora lista. Deixámola aquí repousar, que absorba todos os sabores e vamos, vinde comigo, vamos ao forno. Vamos a terminar a nosa carne. Vamos a coller, para non queimarnos, un guante. Oh, que é recendo. Isto é maravilloso. Mirade. Vamos a usar aquí. Aí temos, para que non se nos queime. Vamos a engadirlle un pouquiño de viño branco. Aí estemos, un pouquiño máis. E un pouquiño de brandy, coñá, un pouquiño de ron, o que teñades por la casa. Perfecto. E agora o noso forno a que se termine de facer. Aí a temos. Moi ben, agora o que vamos a facer, precisamos que este 20 minutos, pero vamos a baixalo a 160. 20-25 minutos vai estar, aí está, 160, e aí temos que eses 20-25 minutos no forno, para que se nos faga ahora pouquinho a pouco, reteña os xugos, temos a nosa ensalada feita. Nada, vémonos nun anaquiño para rematar a nosa receita. Fixádevos que boa pinta ten esta carne. Xa está repousada. Pasaron primeiro eses 10 minutos a 220 para que colla a tona esta de fora. Logo 25 minutos a 160 e logo 10 minutiños aquí de repouso para aproveitar todos os seus xugos que temos aquí para rematar a nosa receita. Temos estes alliños tamén que tiñamos debaixo da carne que vamos a aproveitar para picalos. Vamos a picalos ben e vamos a engadirnos nesta ensalada de pataca. Que, bueno, aquí en Galiza non temos moita costume de facer este tipo de ensaladas de pataca, pero eu comín moita cando fun a Alemania, cando fomos a cociñar a Alemania, e a verdade é que alá son grandes consumidores de pataca. Xa non son os galegos que hai alá, que hai un monte deles, pero sí que son grandes consumidores de pataca e fan moito este tipo de saladas de pataca, non?
A verdade é que usan moito tamén os encurtidos, estes que lle botamos, utilizan, bueno, é unha ensalada nosa, pero un pouco baseada nas que fan alá en Alemania, non? Vamos a dar un poquinho máis de sabor con este alliño que está asado ca carne, que lle engadimos aquí na nosa ensalada. E vamos ca carne. Imos ca carne que, mirade, vamos a sacarlle, recordade, está bridada para que reteña os xugos e que quede unha formiña máis axeitada, non? Simplemente vamos a ir cortando os fíos, así, perfecto. Nada, ir sacándolle que non lle quede ningún fío, porque sería desagradable, non? Que atopáramos un fío destes a hora de comer. Aquí temos outro. Sabedes que ao apretarlle ben este fío, esta corda que temos de bridar, pois queda xa un pouco metida dentro da propia carne. Pero, bueno, é moi doado de sacar, sabedes que, mirade, sale todo enteiriña así. Moi ben. Vamos a repasar que non nos quede por aquí ningún fío. Aí está. Moi ben. Isto para lavar. Moi ben. Vamos ca nosa carne. Imos a ver que punto ten esta carne. Mirade. Cos xugos todos dentro. Impresionante. Vamos a cortar así las quiñas moi finiñas. Pouquiño a pouco. Vamos cortando estes liscos. Así, pouquiño a pouco. Aí está. Buah, é que isto estáse me facendo a boca auga. A verdade, unha carne desta calidade, non é dunha ternera limiá, criada en liberdade total. O sea, isto ten que ser maravilloso. Bueno, vamos a ir... o bo que ten esta carne que tanto podemos comela recén salido do forno, quente, podemos comela morna ou fría. Como unha para ese tipo de platos como que vamos facer hoxe, podemos comela perfectamente cando este ben fría. Vale, cortamos un pouquiño máis. Aí temos. Vamos a buscar un platiño bonito para emplatar. Vale, isto deixámolo po cociñeiro. O cociñeiro sempre ten que levar un anaquiño, un dos mellores as puntiñas, pois... Ben, vamos a... Temos 3 pasos para esta receita. Vamos a facer primeiro a nosa ensalada. De base, remexemos ben para que estén incorporados todos os ingredientes. Incluso este allo que lle botamos agora a última hora. Vale, e facemos unha camiña ca ensalada de pataca. Aí temos. Moi ben. Un pouquiño máis. Que a pataca sempre apetece. E máis así aderezada como está esta. Non me digades que non ten boa pinta isto, Mirade. Así. Ben. Vamos a colocar a nosa carne por riba, así un pouco colocadiña. Tamén hai que darse conta que cando facemos unha receita, o primeiro que comemos é polos ollos. Temos que presentala un pouco bonita, un pouco que a xente cando vexa diga, ui, isto vai estar moi bo. Vale, colocamos un pouquiño máis de carne. Así. Aí está. Ben, un pouquiño dos xugos que soltaron a propia carne. Vamos a aderezar un pouquiño cos xugos estos. Buah. Mirade que corten isto. En calquer momento nos entra outra vez a veciña a probar. Vamos a darlle un puntiño de sal. Si temos na casa un poquinho de sal maldo, un pouco de sal en escamas, perfecto, vai maravilloso. Se non, calquera outra sal nos vai a ir ben. Un poquinho de sal e unha punta de pementa. Aí temos. Guau. E rematamos ca nosa iruga. Recordade que xa leva un pouquiño de iruga picada nesta ensalada de pataca tipo alemana. Pero vamos a rematar con este pouquiño de iruga por riba para facer un plato máis san e que tamén sexa un pouco máis livián, que non só sea pataca e carne. Que vos parece? Nada, xa temos a nosa receita rematada. Vémonos nun intre na mesa.
Tomade nota, así se fai unha tenreira limiá con ensalada de patacas e iruga. Atamos a peza de carne co cordón de bridar. Pollémola nunha fonte e engadímoslle tomiño, allos, aceite, sal e pementa. Metémola no forno quente a 220 graus uns 10 minutos. Mentres tanto, cortamos as patacas cocidas, picamos a iruga e aderezamos a ensalada. Engadímoslle brandy e viño á carne, asámola 25 minutos máis a 160 graus e todo listo. Bo proveito! Aquí tendes a nosa receita de hoxe. Mirade. Agulla de tenreira limiá con ensalada de patacas estilo alemán. De vicio. Probar ou non probar. Esa é a cuestión, pero non me podo resistir. Deixo vos. Ata mañá. Oh.